A Concellería de Cultura de Noia e a Asociación Ponte un San Cosmeiro decidiron celebrar o sábado 21 de agosto este evento a pesar da COVID, despois do parón vivido o pasado ano. Aínda así, a pandemia limitará se caben moitos dos actos previstos para ese día. Destaca principalmente a actuación no curro do grupo de música tradicional Leirabuxo. Ainda que estamos nunha situación similar ao ano pasado, ou xa non sabes se dicir si peor, polo tema da pandemia, sí que tanto a Comisión e a organización desta festa como o Concello sí que creemos que, que algo deberíamos de facer, non deixar pasar como unha edición, digamos que, sin facer nada. Por parte deles, vai haber algunha actividade con con un posto de venta. Entendemos que por parte do Concello este ano deberíamos de impulsar un pouquiño esta festa, vendo un grupo de referencia, algo que solicitaban desde o primer ano, para que esa festa tuvera continuidade do todo o día hacia a noite. Ese grupo eleximos a través da rede cultural foi Leirabuxo, un grupo de música tradicional que eu creo que está ao nivel que merece unha festa como esta. Lóxicamente, sí que eles teñen moitísimas ideas do que se podría facer ao longo do día, pero tamén que a responsabilidade que teñen eles e a que temos que ter nós, por suposto, entendemos que non se pode facer todo con que era este ano. Dende a Asociación Ponte un San Cosmeiro, que recuperou esta festa hai xa 7 anos, fan un chamamento aos veciños a festexar igualmente este día, saindo á rúa co traxe tradicional, iso sí, mantendo as distancias. Vamos a poñer 2 postos de venta de nosos produtos e tamén vamos a decorar un pouco as rúas. Estamos preparando unha decoración a ver se nos sale ben, que creo que vai quedar bastante bonita. Entón, o complemento que falta é iso, que a xente poña o traxe do San Cosmeiro e que disfrute todo o que poida neste momento tan difícil que parece que vai a máis a dificultade en lugar de mellorar. E esperando que o ano que ven sexa un ano moito máis alegre. Aproveitaron ademais o acto de hoxe para presentar o cartel oficial de edición da festa deste ano, que volve a estar realizado polo fotógrafo local e membro da asociación, Pedro García Losada.